os inicios nunha casa de pulpeira que cando eres pequeno xa sirves para unha cousa, se non sirves para unha cousa, sirves para outra. Xa empezas a lavar platos, ou empezas a levar platos, ou a carrexar na leña, que era o que cocíase con leña. E despois xa cando acabei de estudiar, cando acabei o EGB, como non quería seguir estudiando, pois aos 15 anos xa con meus avós. E despois caseime con 17, foi cando empecé no Couto. Caseime con 18, empecé con 17 no Couto. E con 18 xa polo mundo, xa nos alfeiras, axudaba os meus avós. Logo eles jubiláronse e quedámonos cas feiras deles, ca clientela deles, claro, que a feira non é nosa, ca clientela deles e cas nosas feiras. O trato ca xente, a sociabilidade que tes, o trato de clientela, que eu sei máis cousas e sei máis nombres dos veciños ou mellor da Peruxa que do meu barrio. Cambiaron os materiais, o sea, a infraestructura, cambia o aceiro polo ferro ou as carpas por toldos, pero que é a esencia de cocer o polvo e o trato e todo é o mesmo. Bueno, non se regatea, iso foi algo que cambiou. Si, van aprendendo, pasa que son xóvenes, por circunstancias, o noso fillo é un niña menor, que está facendo cociña e a nena tamén está estudiando en Santiago, pero xa saben traballar, iso van aprendendo cando hai un día libre, sempre hai que axudar, cando hai traballo e todo o mundo ten que apoquinar.